Pois, señoras, señores, xa estamos de novo con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a José Manuel Abraldes, alcalde do Concello de Barro. Moi boa noite, benvido, señor Abraldes, como estamos? Gracias por convidar. Antes de facer análisis de esta 2 anos ou 50% da legislatura, me gustaría que dera a opinión de esta crisis de goberno sobre, basada ou auspiciada ou empuxada pola presunta corrupción que estamos vivindo neste momento e que lle afecta ao Partido Socialista e ao goberno. Pois a mí pareceme realmente triste, porque a nivel social, as persoas que nos dedicamos ao traballo institucional, temos a responsabilidade de xestionar os fondos públicos para intentar mellorar a vida da xente, non? Entón, que aparezan este tipo de persoas por aí que o que fan é lucrarse dese papel institucional que teñen, pois eu creo que é moi triste, e é unha lacra que había que acabar con ela canto antes, non? Tanto os corrompidos como os corruptores, non? Porque cando estás nunha institución ves que a veces, hai quen pretende tantearte a ver como vas, e claro, a veces hai xente débil ou xente que realmente se mete na política para intentar chegar ás institucións porque xa ten ese obxectivo de vivir dela, non? Entón, eu creo que fai un flaco favor á democracia, fai un flaco favor á sociedade e hai que pensar que a inmensa maioría da xente que nos dedicamos ao traballo institucional falo con dedicación, con esforzo, con acertos e erros, pero intentando facelo o mellor posible. E non sei se pasa pola cabeza este tipo de situación, non? Pero xa digo, eses poucos exemplos que a veces hai, que seguramente en porcentaxe son pequenos, pois destrozan a imaxe das institucións de maneira grave, non? E chegan as medidas ou habría que... Eu eso xa non entendo, son algo que se me escapa, non? Xa digo, eu creo que unha das cousas que escoitei estes días, que seguramente se tamén se perseguiran os corruptores, as empresas que sacan beneficio desa corrupción, pois ao mellor as cousas iban a mellorar. A responsabilidade, polo que lle toca por o representante do Bloque Nacionalista Galego, é só do PSOE ou tamén dos que apoian o goberno? A ver, eu creo que o problema da responsabilidade é o bipartidismo, non? Que se está asentando desde fai anos e que, según gobernen uns aos outros, pensan que, en todo caso, que se goberna, aparte de para mellorar a vida da xente, tamén para alguén sacar proveito, non? Pero, en todo caso, cando alguén apoia a investidura de un goberno determinado, non apoia por corrupción, nin por outro tipo de temas, apoia por intentar ver quen che pode facilitar máis beneficio, neste caso, como BNG, para que os investimentos no noso país e mellor no noso país pois estén ali defendidos, non? E eu creo que é o obxectivo. O demais, cando estás ali, me imagino, que non é o meu papel, é exixir que este tipo de cousas queden claras e se sepa hasta onde chegan, non? Ímonos a Barro, que aí, digamos, que domina o territorio e máis ten todas as responsabilidades, ou casi todas. 2 anos, estamos no 50%. Que balance fai da xestión destes 2 anos? Pois eu fixen unha rolda de prensa a principios de ano, evidentemente, son 2 anos, pero xa son 10 anos que se cumpriron outro día de estar de alcalde, e entón eu creo que este ano 25 é un antes e un despois para Barro, non? Porque se conqueriron 2 grandes obxectivos no que levamos traballando moito tempo, que son 2 investimentos centrais para o Concello. Un é o centro de saúde e outro é unha nova depuradora central na que levamos moito tempo a traballar. Entón, o balance non pode ser máis positivo porque conseguiuse que dende a Xunta de Galicia, pois, ao final apostaran por Barro para estes investimentos, pero ao mesmo tempo, seguimos desenvolvendo moitos proxectos de mellora da vida da xente, de mellora dos núcleos, de mellora das aldeas, estás asentando moita población. Fai unhas semanas vi unha información que decía que por primeira vez hai seis concellos pequenos rurais en Galicia que superan en índice de natalidade as grandes zonas urbanas, que o habitual era que a xente nova vivira nas zonas urbanas. Entón, entrou así un pouquiño de curiosidade e fun a mirar, e efectivamente Barro era un deses concellos nos que o índice de natalidade é superior ás zonas urbanas. Entón, iso quere dicir que estar facendo as cousas ben, que a xente nova aposta por vivir ali, a media de idade en Pontevedra é máis baixa, por exemplo, que en Pontevedra, e iso quere, a media idade en Barro é máis baixa que en Pontevedra, e iso quere dicir que temos un concello con un futuro moi importante, porque se a xente nova se queda a vivir ali e ven outra xente nova de outros lugares a vivir ali, quere dicir que a vitalidade e o futuro do concello está garantizado. E iso é solo... Que factores xocan aí? Digamos que
que os concellos hai máis calidad de vida, hai un poquinho máis de tranquilidade, digamos que a ubicación de Barro, que está moi pretiño de os grandes, ou a gran cidade que é Pontevedra, pero tamén un polo económico que é principalmente o polígono de Barromeix, non? Xa non o de Sequeiro, sino o de Barromeix, non? Totalmente, a ver, que o polígono vaya tan ben e que funcione tan ben, pois axuda a ese asentamento de persoas que poden traballar ali, non? Pero logo ao mesmo tempo, porque eu vexo a xente que se van a empadronar e ven a pedir licencias para facer casas, que todos os meses damos licencias para casas novas, porque, bueno, hasta agora non hubo ninguna promotora que desde que está o alcalde decidira facer edificación colectiva no San Antoniño, non? Entón, todas as licencias novas que se dan é de casas unifamiliares. Pero é certo que a xente precisa ter traballo, temos a ventaxa de estar cerca de Pontevedra, porque hai moita xente que pode traballar en Pontevedra ou en Caldas ou Carrosanés e desde Barro se chega a todos lados, e ao mesmo tempo servicios. Se ti tes uns servicios adecuados, eu que sei, por poñer un exemplo, o espazo de lecer que facemos ali en Barro, que é a ludoteca, pois vai a mitade prácticamente dos nenos e nenas que están en edade que poden ir, que é a edade escolar de infantil e primaria. Eso en porcentaxe con que respecto a outro concello é abismal. Bueno, pois quere decir que teñen un apoio na conciliación, un apoio tal, e logo que aquí temos moitas actividades das que poder disfrutar sin ter que desplazarse. Entón, eso creo que se xunta coa calidad de vida, de ter boas comunicacións, de ter bons accesos por núcleos, de poder facer casiñas e ter ali comodidade de vida, pero ao mesmo tempo saber que se pode atopar todo en Barro case sin necesidade de desplazarte. E digamos que os novos veciños van máis a facer casa no rural, na aldea, casa unifamiliar, coa súa hortiña, coa súa historia. Por que e que pasa con San Antoniño? Porque non se, digamos que desenvolve o cal é o proxecto de desenvolvemento e así aproveitamos xa este Totalmente. Mira, no San Antoniño pegou un frenazo cando foi a crise do ladrillo, non? De feito, había unha urbanización preparada con todas as licencias para facer xa 3 edificios máis, outras en marcha. Neste momento, para a licencia directa, podemos dar en un mes, 2 meses, licencias para facer vivendas para 300, 400 personas de golpe, sin problema ningún, porque son solares que están xa con todo. Son 400 familias. Claro, son solares que están preparados xa para mañán dar licencia, sin ningún problema. É certo que a crise do ladrillo, por que me falaron algúns promotores, sobre todo algúns pequenos promotores que antes se metían a construir, é que teñen agora moitos problemas de financiamento coa banca, non? Entón, bueno, a banca ou aposta por grandes inmobiliarias ou demais, ou senón a promotores que antes se metían a facer un edificio, e coas ganancias que tiñan facían outro edificio, pois agora costalle máis, non? Bueno, tornese eu estou aí facendo xestións, sobre todo a través do Sareb, para ver se poñen no mercado uns terrenos que teñen ali, e, bueno, a ver se temos sorte e empezan a facelo. Porque si é certo, e está comprobado, non? E a xente do Sareb tamén me dicía que por os estudios de mercado que os fixeron, é que hai unha demanda enorme de vivenda colectiva en Barro. Entón, con que unha promotora... É o principal problema deste país. Claro, con que unha promotora se anime, bueno, porque, claro, ali o que ven a vivir sobre todo é xente de outros concellos, os de Barro, máis ou menos xa teñen onde vivir, agora o que se busca é que veña xente de outros concellos. Entón, ver... E o núcleo urbano sempre dá outro tipo de cousas, non? Dá de outra maneira, outros servicios, e menos gastos para o concello, porque, evidentemente, manter moita población no rural sempre é máis costoso que no núcleo. Agora ben, nos estamos encantados de que as nosas parroquias vayan como tiros e que vai aumentando a población, e a veces en núcleos pequenos que che vai a chegar ali unha familia, logo outras 2 familias novas con nenos e tal, bueno, pois danlle vida a todo o concello. Bueno, e, bueno, podémonos parar neses dous proxectos dos que vostede fala, que é o novo centro de saúde. Cando sale obra a licitación e que plazos manexa o alcalde, señora Valdes? Pois mira, evidentemente a licitación foi na Xunta, pero os plazos que si me pasaron neste momento están redactando o proxecto, xa vimos o borrador de como vai, para que emitíramos, bueno, a nosa opinión a nivel técnico, desde os servicios técnicos do Concello, vai a quedar precioso. Entón, están ahora redactando o proxecto e o obxectivo da Consellería é de licitalo antes de que acabe o ano, para no 26 estar traballando. Pola nosa parte, imos aprobar estes días unha modificación de créditos para a conta do remanente, pois exercer xa a partir de setembro as nosas obrigas, que é despexar o solar, tirar os 2 edificios que hai ali, para que quede libre, para cando eles decidan xa licitar e ao mesmo tempo axudicar a obra, que por a nosa parte non haxa ningún freno, non? Entonces, bueno, eu penso que no 26, se non está acabado, posiblemente lle falte moi pouco, non? Entón, bueno, vai ser un servicio importante, porque ali hai unha edificación
de 380 metros cuadrados entre dúas plantas, moi antigua, e aquí teñan previsto pois, que fora 400 metros cuadrados por planta, que, bueno, polo que vin xa vai ser máis, porque terá un diseño moi bonito e moi cómodo para que sexa o centro de saúde de futuro, que non só sirva para agora as dúas plazas de médico, dúas de enfermería, matrona, pediatra, e outras salas de usos múltiples, senón que poida ser unha edificación que se medra a poboación en Barro, que se abra outra liña de medicina de familia, que se abra outra liña de enfermería, o que faga falta, non? Entón, eu creo que está ben diseñado pensando no futuro e que por moitas décadas esa edificación cumpla o servicio que ten que cumplir. A que será destinado o uso, a que usos será destinado o vello? O vello a tirar, porque está moi mal, logo ti pensa que a planta de arriba está por un nivel inferior co terreno superior, polo cal hai moitos problemas para que non se inunde e tal. Entón, eso no seu día xa se aprobou unha modificación do planeamento para aí toda unha zona máis amplia que colle un cachiño do que é o parque de arriba, pois se dedique a edificios de equipamentos, non? Entón, o principal era este sanitario, era do centro de saúde, pero logo nós o que queremos é tiraron o centro de saúde vello cando xa este en desuso. Eu xa me encarguei de ir a firmar a compra da centralía telefónica que está entre o centro de saúde e unha zona que está en Baleira, que simplemente temos en Composteiro, para que teñamos aí 600 metros cuadrados despexados e que non teñamos ningún estorbo no medio para poder facer unha edificación que un dos usos principais que queremos é de atención á xente maior. Xa veremos a fórmula. Centro de día, centro de maiores... Centro de día ou centro de estancia, ou como vexamos que se centra mellor, pero ese é o obxectivo que temos marcado. E a depuradora como vai, a estación de tratamento? Como un tiro. Vai como un tiro, sabes por que che digo? Porque o venres pasado acabou o plazo de presentar os proxectos, e eu desde que en abril pasado me reunín con o novo director de augas, con Roy, e máis con Gonzalo, co xerente, e lle levei toda a documentación, e dixen, mira, tendes aquí o proxecto noso, temos todo feito, fixamos os estudios previos cando eu cheguei á alcaldía, porque vin que non podíamos chegar co orzamento a todo o concello, porque non había depuradoras que deran o servicio. A partir de aí, mercamos os terrenos, 7.000 e pico metros, donde eses estudios nos dixeron, con todas as autorizacións e con todos os informes favorables de todos os organismos que interveñen, e logo, bueno, cando vin que igual se tardaba o proceso de que nos redactaran un proxecto, pois xa decidimos nos redactar ese proxecto, non? Entón, o proxecto rematado, cando cheguei a esa reunión, pois, bueno, pois agora o que faltaría sería a declaración de incidencia ambiental. E xe, non, a declaración de incidencia ambiental fai 3 meses que está aprobada favorablemente. Entón, estaba todo listo para contratar, non? Hubo que facer uns axustes que nos pediron porque neste medio tempo a Unión Europea sacou unha normativa moito máis exixente para os verquidos daquelas depuradoras para máis de 2.000 habitantes, que esta supera esa capacidade. Entón fixemos esas adaptacións, eso fixo que subira o proxecto €500.000 sen ningún problema, e entón, bueno, por eso sabemos que foi fundamental ter todo perfectamente preparado para contratar, para que desde Auga decidiran apostar por Barro, non? Evidentemente, les poñen €3.000.000 de fondos europeos, o Concello de Barro pon casi €800.000 de fondos propios, que foi o que eu lle garanticei. Eu teño no remanente €1.000.000 reservados para poñer a parte que lle corresponde ao Concello, que sea igual cos outros concellos tratado, evidentemente, pero nós temos reservado para iso, non o gastamos noutras cuestións menores, porque para nós a facer unha depuradora de futuro é unha decisión estratégica, non? Entón, bueno, deron os pasos o máis rápido posible. Agora, unha vez que decidiron facela, tan pronto nos pedían calquera documentación, se o plazo era 10 días, en 5 días estaba resolto, e entón, por eso, sacaron a licitación, pedironnos que acortáramos o plazo de execución, porque queren que a finais do 26 este rematadas as obras. E a finales de 26, como estaría o saneamento en Barro? Pois estaría que... a foto. Sí, a foto é que as depuradoras existentes neste momento no San Antoniño deixa de existir, hai un bombeo que vai a esta nova depuradora para poder esa sacala, que non dá un servicio adecuado, e iso xa permite tamén que a outra depuradora que temos na Portela, que dá servicio a parte das parroquias de Portela e Curro, tamén desaparece e se bombea a nova depuradora.
e iso xa che permite meter máis núcleos desas dúas parroquias. Pero ao mesmo tempo xa vai haber outro bombeo pequeno que recolla outras canalizacións que hai nos lugares de Porto Romeu, nos lugares da Gandra e nos lugares da Lardoeira, que veñen xa para ali, que hai tuberías postas fallanos e para que non poden dar servicio. E a partir de xa empezamos a diseñar rede dos lugares máis cercanos que aos máis lonxe para que se podan ir conectando, porque unha vez que fase unha depuradora desas características é para que asuma o maior número... Que porcentaxe de veciños quedarían servidos a final do 26? A final do 26 van a quedar 1.400, 1.500 veciños. Temos 3.700 e pico, a depuradora está diseñada para 2.600 e pico, case 2.700, pero tamén se diseñado para que nunha actuación de pouquiños meses se lle mete unha línea a maiores para chegar xa aos cerca de 4.000 veciños, non? Xa digo, temos 3.000, casi 700. E máis, imos ahora ampliar a superficie a través da parcelaria que están facendo nesa zona para que nos quede máis superficie, para que quede ali espacio para a depuradora para 10.000 habitantes se un concello de Barro explosionara nas próximas décadas. O sea, inversión de futuro pensando sempre no que veña detrás, non? Que este a última en canto a calidade no tratamento das augas, pero ao mesmo tempo que teña capacidade de poder atender un aumento de población que se poidera dar en calquera momento. Fala vostede de o Concello aportará 800.000 euros. Como está o orzamento para este ano 2025 e situación económica do Concello? Pois mira, nos, del que eu cheguei á alcaldía sempre fui moi prudente, non? Eu teño ali un personal técnico e administrativo moi riguroso e entonces, man a man con eles, sempre fomos facendo a maneira de que as contas do Concello sempre deran ben. Iso permitiu-nos, pois, ir que ano a ano foda quedando máis remanente, agotando o orzamento, buscando financiamentos fora de outras administracións, pero mesmo desde que estou de alcalde levamos investido do remanente alrededor duns 3 ou 4 millóns de euros de fondos propios, que é moito diñeiro para un concello tan pequeno para o noso, non? Pero había. E ainda así, este ano tiñamos 3 millóns de euros no banco de remanente, por eso que un millón é ese, non? O ter cartos no banco que nos permite que se o mellor durante o ano tes que adiantar un pago de 300, 400, 500.000 euros de obras que están financiadas con subvención de outras administracións, non tes que esperar a que che chegue a subvención da Xunta, a subvención da Diputación ou, en algún caso, de fondos europeos, que fixemos un proxecto recentemente de cambio de iluminación, de aforro enerxético, e tuvemos unha subvención de 250.000 euros de fondos europeos. Se tes que esperar a que che manden os cartos, as empresas tardan en cobrar. Non. En Barro calquera empresa que acaba unha obra, certifícase, vese que está todo correctamente, presentan factura e como moito en 15 días no mes teñen cobrado, non? Entón, a sanidade financiera, a saúde financiera do Concello é moi boa e a máis no 2000, como a máis víamos as cousas que se podían complicar por culpa da pandemia, dixan, non, hai que dedicamos naquele momento, perdón, 2020, vale, perdón, sí. 2020, vale. cando foi a pandemia, vimos que podían vir as cousas mal, e entón o que fixemos foi todos os créditos que tiña o Concello, pois xa pagalos, liquidalos, e desde 2020 o Concello xa non ten ningún tipo de débeda. Ten remanente e ademais non ten ningún tipo de débeda. Están nos 3 millóns sí, que? Xa pasamos fai 2 anos dos 3 millóns e imos pouquinho a pouco porque non queremos facer números ficticios e ahora estamos en cerca de 3.200.000. 3,2 millóns. Bueno, e o fin de semana estiveron de festa. Pois sí. Festa máis importante de Barro. A festa máis importante de Barro, por menos a que organiza o Concello, logo unha romería moi importante, que xa ten moita tradición histórica e que veñen moita xente a visitarnos, que é a do San Breixo, non? Pero, independentemente desa romería, evidentemente a festa máis grande é a da Festa do Viño, porque ademais de ser festa do viño para a promoción dese produto tan rico e tan valorado de Barro, sirve como festa de todo o Concello, que quere decir que os veciños e veciñas disfrutan, que veñen familias desos veciños e veciñas que están fora e fan as súas comidas familiares, fan tal, o encontro social alrededor da Festa do Viño, e logo que ven moita outra xente a visitarnos, non? Entón, a Festa do Viño é o evento máis importante porque é a que representa todo o Concello, e eu creo que, foi un éxito de participación, o tempo axudounos tamén, foi o primeiro ano no que o domingo tivemos que pedirlle axuda ás adegas locais porque nos quedáramos sin viño sábado pola noite. Entón, eso é un síntoma de que... Había viño. As bodellas tiñen viño. Sin problema, pero foi un momento de estrés, non? Cando se empezaron a dar conta que nas neveiras xa non quedaba, non? E pedían unha marca concreta, e esta xa non queda, pedían outra
coidar, non coida. Entón, bueno, hai que tirar e por menos das da casa, non? Entón, pois, eso quere decir que había moita afluencia e logo, pois, que tamén a venta do viño, pois, tamén marcache un indicador importante, porque a veces, bueno, asocias de que a xente nova e tal, pois, que non tira tanto pelo consumo, pero era moi bonito ver que, bueno, xa, dunha certa edad, evidentemente, que na que poden consumir un pouco de alcohol, bueno, pues con moderación, pero que compartían a súa botiña de viño, que probaban isto, probaban aquilo, e iso é bo porque, bueno, sempre sendo con moderación, pois eu creo que o consumo dun produto tan arraigado na nosa terra, pois e de tanta calidade, pois sempre está ben. Claro, e iso, bueno, é unha das grandes escaparates as festas gastronómicas tamén para o turismo de fora dos concellos, vale? Non só dos organizadores. Situacións e plans de Ría de Barosa ou Parque de Barosa? Pois mira, Barosa é un polo de atracción de visitantes bestial, non? Evidentemente é un espacio espectacular polo seu carácter patrimonial, polo seu carácter natural, polos dous. Entonces, eso hai que cuidalo moito. Ti tens que facer un mantemento, pero sempre respetuoso co que é, non? E eu creo que, ademais, tanto os visitantes veñen porque valoran esa situación de respeto pola natureza e respeto polo patrimonio. Entón, nós fixamos un investimento, fai, creo que 3 anos, de máis de 100.000 euros, simplemente para poñelo a punto, para todo aquilo que se fora desgastando ao cabo dos anos, pois poñelo a punto, mellorar servicios, mellorar a accesibilidade e demais, non? E agora estamos aí con un proxecto para mellorar os accesos desde a Nacional 550. Porque é unha preocupación que eu teño sempre o tema da seguridade, pero basicamente como seguridade vial, porque eu cando cheguei xa me dei conta tamén de que o tramo que hai de Camiño de Santiago do San Amaro cara a Portela, que é unha carretera provincial, a xente iba por medio da carretera provincial, entón, bueno, pediña a Diputación e pediña a Turismo que fixeran unha senda, peonalizouse prácticamente a Plaza do San Amaro, que convertiuse nun punto de encontro espectacular, como recibidor do Concello de Barro, de máis de 100.000 personas, ou 150.000 que pasan todos os anos por aí como Santiago, e Barosa é a despedida, non? Do noso Concello. Pasan de Barosa e se entran en Portas. Entón, eu tamén, fai tempo que me dei conta de que unha porcentaxe moi alta da xente que vai facendo o Camiño de Santiago vai a Barosa. Vai a Barosa, conocer Barosa, refrescarse, tomar algo nos bares que vai ali, ou mollar as pernas nas pozas que hai ali. Pero claro, van polo medio do vial. Non é un vial provincial, pero non deixa de ser... Non había acceso peatonal. Exactamente. Entón, hai unha vía de acceso peatonal polo medio do parque, pero o peregrino mira Google e non vai polo medio do parque polas sendas de terra. Entendes? Entón, bueno, agora fixemos un proxecto para que haxa unha senda paralela ao que é o vial de circulación dos coches, achicarase o ancho, ademais da circulación dos coches, para que a xente vaya máis a modo, poránse lombos, con pasos de peóns, para que reduzan a velocidade, porque para min a seguridade de todos os visitantes que van ali é fundamental. É unha porcentaxe moi grande de visitantes vai andando. Canto asume o Concello e a Diputación? O Concello asume o 20%, a Diputación o 80%. É un proxecto de 460.000 euros e tal. E nós o que facemos é, bueno, utilizamos parte dos cartos que nos corresponden para obras do plan máis provincia e, bueno, pois poñemos a... Citou o Camiño Portugués, pero queda algo por aí e queda o acceso entre as naves estas, pero non me sale o nome agora. O cruce da... A ver, aquí o máis importante do Camiño Portugués para mellorar a seguridade é o cruce da estrada provincial que vai á estación da Portela. Esa. Claro, que eu cando cheguei era unha preocupación eso, a senda que che comentaba desde o San Amaro é a que chega aí a ese punto. Eu pedinlle a Diputación que metera ali uns lombos para reducir a velocidade, porque ademais o cruzamento faise nun cambio de rasante e é moi peligroso. Alguén me decía, meter un paso de peatóns. Non, se metes un paso de peatóns con un rotante é unha bomba de reloxería, non? Entón, eso hai que mellorar o todo posible ese cruzamento para darlle seguridade, porque logo hai outra estrada provincial que tamén se cruza, que é a que ven desde a Nacional Provincial de Caragolla, por Valiña Romai, pero esa é unha reta que vai ser moito mellor. Aí non hai tanto pero ese punto concreto da estrada da estación de Portela Curro é un punto moi complicado que a da Diputación lle dixen que había que buscar a maneira, en algún momento ainda pensaron en se había posibilidades de baixar o cambio de rasante, algo, pero bueno, xa son solucións técnicas que les teñen que solucionar. Xa, pero que sigue sin, non? Sigue sin, de momento. Sigue cun reductores de velocidade, que fixo moito, porque queiras que non... Sí, claro, é un test que baixar o volumen, pero hai moitos periódicos que a veces nin se paran a mirar que poden vir coches do arriba. Estamos chegando ao final e me fixo balance de moito, pero como está o matrimonio co Partido Socialista?
Ben, a ver, eu xa nos conocíamos do ano 15 ao 19, cada un en todo caso ten as súas materias. Sí, porque do 15 ao 19 hubo coalición, do 19 ao 23 maioría absoluta súa, do BNG, e agora hai que volver a apoiarse co Partido Socialista. Ahora estamos con un goberno de 8 concelleiros concelleiras de 11, polo cal 3 na oposición nada máis, entón é un goberno moi forte, non? Pero a relación que temos a ese nivel sempre é de respeto das materias de cada un. Xa nos conocemos, a mí xa me conocen tamén, saben que eu procuro que todo o mundo teña a súa responsabilidade e botar unha man no que faga falta e, bueno, gobernando con normalidade. Pois, señor Abraldes, que lle gustaría decir? O polígono Barromeis, temos un minutiño por diante. Pois mira, que o polígono de Barromeis... Porcentaxe de ocupación, case o parcelas libres... De venta xa vai nun 80 e pico %. Por eso. Quedan 12, 13 parcelas libres. Empresas. Que pasa? Que aínda quedan unhas cuantas parcelas das que están vendidas sin edificar, non? Bueno. Pero, bueno, vai moi ben, vai como un tiro. E os claro, moi bons. E o fundamental é que a ubicación é espectacular, os servicios tamén. O Concello de Barro está poñendo 130-140 mil euros de fondos propios para axudarlle ás empresas nos gastos do ciclo da auga, para que sea máis atractivo e teñan que ter menos custos anuales, e outros 50.000 euros ou algo así tamén van para o mantemento, faise cargo o Concello, e procuramos, bueno, pois que as empresas que veñen para ali se asenten como mellores como é posible. Pero hai un tema fundamental para as empresas e que está moi corrido por todos lados. Calquer proxecto, tanto dunha empresa que se quera asentar como dunha vivenda que quera facer calquera veciños dali ou que veñan para Barro, si todos os papeles están en regla, en menos dun mes teñen licencia. E iso eu creo que é algo que nos poñen sempre de exemplo por todos lados e que todos me felicitan, e iso hai que agradecerlle aos traballadores municipales. Hai ali un interés especial no asentamento de población e no asentamento de empresas, e se veñen polo Concello, falan cos servicios técnicos e todo o que presenten xa ben revisado e con todas as bendicións dos servicios técnicos, non duran un mes en ter licencia. O de Sequeiros, como vai? Tamén está casi cheo, aí xa é de iniciativa privada, son naves máis pequenas, máis tipo almacén e demais, pero coas mesmas condicións... Pero hai economía. Hai economía, coas mesmas condicións que o polígono público. Calquer proxecto... Pois agora sí, 20 segundos para que diga vostede o que queira ou que eu non lle pregunte sobre este paso por aquí, por esta edición de Falemos. Pois nada, o único que podo decir é que, bueno, a semana pasada, creo que foi o venres, cumpliuse 10 anos desde que estou de alcalde, que é un orgullo... Fixo referencia antes, xa non lle preguntei. É un orgullo e unha satisfacción pois exercer este papel institucional, que evidentemente a relación coa xente para min é unha das cousas máis bonitas que pode haber. Preguntaba outro día a un xornalista se eu despois de 10 anos son máis Xosé Manuel, son máis alcalde. Mira, eu son Xosé Manuel sempre. A min gustame ser a mesma persona en calquer tipo de posto no que este. Isto agora é unha profesión que é circunstancial, que non é a miña profesión, é unha que me toca, porque os compañeros do bloque me pediron que me presentara e os veciños quixeron que ser alcalde, pero eu sigo sendo o mesmo de antes. Entón, a quen se lle pode solucionar cousas, soluciona e quedas contento, a quen é máis difícil, pois entón botar unha man, e a quen se lle ten que dicir que, mira, isto non pode ser, tamén se lle di. Entón, eu procuro ese nivel ser franco, teño claro que este é algo circunstancial que estás o tempo que os veciños consideren ou que ti se permitan as túas condicións vitales, e logo a partir de aí, cando deixe de ser alcalde, seguirei sendo Xosé Manuel. Entón, o fundamental é que é moi agradecido do apoio de todo o mundo, moi boa relación con todas as administracións, eso permíteche conquerir, bueno, sabes, a administracións de outro signo político, pois grandes investimentos, porque é un traballo, eu creo que serio, e que chegas ali con cousas xa moi masticadas. A veces é un traballo silencioso, porque eu creo que o mellor é iso, facer un traballiño tranquilamente, sin grandes aspaventos, nin grandes florituras, senón traballiño de formiga, e cando as cousas están maduras, están maduras. Eu creo que iso é o máis importante. E no 27 repite, non? De principio, se os compañeros do bloque queren, pois presentareime, porque eu creo que de momento a enerxía non falta, de novo a mesma ilusión, e logo o que decía a principio de ano, cando ves que este traballo tan largo, tan bons resultados, pois parece que te enche de satisfacción e tal. Bueno, pois tiramos para diante e ainda podemos conseguir máis cousas. Señor Abraldes, un placer contar con vostede nesta edición do programa Falemos. Hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias e moi boa noite. Eu moi agradecido, encantado que me convideres e que a vosa disposición.
Un prazer, hasta unha próxima ocasión. Nos vamos a publicidade e recibimos da man dos patrocinadores que fan posible este programa. Desta Santa Casa recibimos a Caridad González, primeira tenente alcalde do Concello de Muros, concellera de Turismo e de Cultura, e así que non o perdan, dentro deste tío estamos aquí.